Bos días e benvidos e moitísimas gracias por estaros aquí. Somos perfectamente conscientes de todo o que levades para ben, porque non foi máis que alegrías desde domingo, desde que rematou o partido en Valladolid de celebracións, primeiro chegar a Coruña, despois en diferentes recepcións, e que hoxe rematedes aquí as recepcións institucionais no lugar, eu lle decía ao presidente, máis solemne que eu creo que existe en Galicia, neste salón nobre do edificio nobre do Palacio de Raxoi, que é a casa de todos os galegos para os actos máis solemnes que celebramos, desde as recepcións, as constitucións do goberno, os visitantes máis ilustres. Isto queda reservado para ocasións como esta. Por lo tanto, moitísimas gracias polo esforzo, por estar todos aquí e por compartir con nós queríamos, creo que expresar o sentimento de toda Galicia, xa con independencia de calquera outra cousa, o sentimento colectivo en Galicia, dende o domingo, a repercusión que hubo a nivel nacional do que conseguisteis, a historia, como foi, recordaba ahora o presidente, Juan Carlos Escotet, vir dende abaixo e subir, non rendirse cando se estaba abaixo, creer que isto era posible. Isto é unha épica que a todo o mundo lle gusta, todo o mundo admira e todo o mundo recoñece, e é un enorme orgullo, de verdade, que o ano que vai ser o ano de Galicia, o ano que ven, o ano Xacobeo 2027, que podamos volver a ter un derbi galego, que cando vayades xogar por aí estede representando, por suposto, a cidade da Coruña, pero tamén a toda Galicia. Para moitísimas cousas, este é algo moi potente e hai que disfrutar. Ao final, o fútbol representa moitísimas cousas. É deporte, ante todo, ten que seguir sendo deporte, pero é orgullo colectivo, é, efectivamente, sentimento de pertenza, e sentimento de que os esforzos, cando se fan con convencemento, con sentimento e con potencia e con perseverancia, ao final dan os seus froitos. Por lo tanto, un enorme orgullo, insisto, en que o Depor volva a estar donde estuvo durante tantísimo tempo, donde escribistes páxinas de moitísima gloria, e o que queda por facer. Estes días estuven vendo declaracións que facían diferentes membros da plantilla, do corpo técnico, que facía o presidente, dicindo que isto non fixo máis que empezar, e que agora que se conseguiu algo moi difícil, quedan moitísimas metas por conseguir tamén. O gallá que sexa así, de verdade que moitísimas gracias. Eu creo que non hai ninguén que neste momento non este inmensamente contento do que conseguistes e do que queda por diante. Galicia calidade tamén é deporte, necesitamos exemplos para que se vexa. E este Depor, con todo o que conseguiu, creo que nestes momentos é un exemplo magnífico. Por lo tanto, moitísimas gracias, a disfrutar un pouco estes días, porque enseguida chega o traballo outra vez, o tedes merecido de sobra, cando ese sentimento de dar unha alegría colectiva é algo moi potente e que ten que quedar no recordo. E agradezo moitísimo que veñades aquí a compartirlo con todos nós. Noraboa tamén a esta parte, que tuvo moitísimo que ver. Noraboa ao presidente por querer e non rendirse nunca, e hoxe un día de moitísima alegría, creo que se nos nota, e a disfrutar. Forza Depor.